Desde a posta en marcha da Estratexia Galicia Retorna en 2018, máis de 30.000 galegos procedentes de 60 países diferentes recibiron o apoio personalizado da Secretaría Xeral da Inmigración a través das distintas liñas de axuda e programas específicos de integración, formación e emprendemento. A primeira fase da estratexia entre 2018 e 2022 superou o obxectivo inicial de 20.000 retornos, acadando un total de 28.000. Mentres a segunda fase, 2023-2026, duplica recursos e medidas con máis de 100 accións e un investimento de 450 millóns de euros para favorecer o regreso de 30.000 galegos e galegas. No primeiro ano desta etapa retornaron 8.500 persoas. A Oficina Integral de Asesoramento e Seguimento ao Retorno acompañou a preto de 32.000 familias. As axudas extraordinarias ao retorno consolídanse como unha das medidas máis demandadas da Estratexia Galicia Retorna. Ata o momento, máis de 6.200 familias retornadas, procedentes de máis de 60 países, beneficiáronse desta liña que permitiu mobilizar ao redor de 16 millóns de euros para garantir unha primeira estabilidade económica ás persoas que deciden regresar á nosa comunidade. As bolsas BEME convertéronse nunha porta de regreso para a mocidade galega do exterior, cun investimento de máis de 15 millóns de euros. Esta iniciativa permitirá que preto de 2.000 mozos e mozas procedentes de máis de 40 países continúen a súa formación e se integren no mercado laboral galego. Tamén con programas como o Merlo ou o Retorna Cualifica Emprego que conectan retorno con inserción laboral e talento novo.